Ben, bo día. Hoxe continuamos con diálogos confinados, que é unha das iniciativas desenvolvidas polo Consello da Cultura Galega na súa programación especial consecuencia do estado de alarma. A conversa de hoxe está centrada na artesanía e para abordar este tema contamos con dúas mulleres que creo que é unha honra ter aquí, tanto polo que fan como polo que significan en relación coa nosa cultura e con este campo, ¿no? Por unha banda está a zoqueira Elena Ferro, cabeza visible da marca E Ferro, que nos últimos anos reinventou os tocos fusionando tradición, modernidade, deseño, creatividade e comodidade nas súas creacións, e conseguindo ser un producto que hoxe en día ten unha identidade propia. E por outra banda temos con nos tamén a Idoia Cuesta, creadora textil, que deulle unha nova vida a cestería combinando diferentes materiais, investigando, experimentando co tecido, xerando novas liñas, tanto na decoración como na moda. Creo que ambas tedes diferentes cousas en común, nas que, por suposto, podemos salientar que as dúas sodes Premio Nacional de Artesanía en 2018 no caso de Elena, en 2015 no de Idoia. Perdón, creo que sí, está ben. No. Sabía que estaba mal o dato. Bueno, as dúas o des premio de artesanía. 2019, no meu caso. No, 2019. 2000 caso de nada. Sí. E despois, recordo, non sei, foi no 2014. Sí. Sí, 2014-2019, sí. Tedes tamén común que traballades no rural e que tedes unha importante proxección internacional. Por suposto que é unha das vosas marcas de identidade. Antes de nada, agradecervos por parte de a colega que vos prestarades a participar nestes diálogos confinados. E eu quería partir preguntándovos sobre todo que é un pouco o motivo que nos traeose aquí en relación coa pandemia e o confinamento, como afectou por unha banda o sector, especialmente no voso caso, e se crees que se viviu de xeito diferente no ámbito tamén da vosa actividade cando se traballa no rural ou no caso dos entornos urbanos. Idoia, se queres. Sí, pois, bueno, a verdade é que a miña experiencia eso, durante o confinamento pois foi máis que nada empezar a xestionar, digamos, as cancelacións e todos os traballos que tiña pendentes. Foi, non, casi como durante ese primeiro mes, non, recibir chamadas de aplazado, cancelado. Entón foi tamén eso, non, xestionar ese tema. Pero logo, a nivel de traballo, de experiencia no taller, bueno, pues sí que foi un parón. Bueno, de feito, eso, primeiro e casi o segundo mes, foi como pues, aproveitar pues, para ordenar, colocar cousas, bueno. Pero logo, eso, xa retomei outra vez o traballo. O sea que, de feito, tamén aquí no rural, eu non tuve a sensación esa de encerro, ¿no? Ni de estar realmente, entre comillas, confinada, ¿no? Foi, pues eso, casi a vida normal. O único, bueno, pues que tampouco, pues non viña ao taller, ¿no? O sea, o primeiro mes foi casi como unas mini vacacións, que tampouco foron vacacións, pero bueno, foi algo así bastante relaxado. Ah. Pois no meu caso, pois tamén, como Idoia, a verdade é que estar confinados no rural, pois é totalmente diferente, claro, aínda que se nota, non? Porque non haber nada de movimento, nin nada, pero moitísimo mellor que estar en unha cidade, por suposto, non? Nos o que fixemos pois foi tamén un pouco aproveitar para ordenar o taller, facer un pouco de limpeza, e despois intentamos ter as redes sociais moi, moi activas para, polo menos, que a nosa venta online pois que mellorase un pouco, que sí que mellorou en estes meses, pero o mesmo, non levamos en feiras pois dende marzo, sin tampouco moita
traza de Abelas, non? E a actividade pois parou, estamos como a un 20-25% de ingresos, non? Pero bueno, aí mantendo o taller activo porque non fixemos ERTE, fomos pois aproveitando para facer sacar todos os encargos que tiñamos pendentes e agora pois facer stock de modelos que sabemos que máis ou menos funcionan. Como falades do taller, que evidentemente é algo moi importante na vosa actividade, no voso caso, que eso, supoño que nos talleres traballaredes dunha forma máis tradicional, coas mans, en contacto uns con outros, como vos afecta estas novas medidas de distanciamento social que xa están implantadas co COVID? Tidechedes que facer algo nesta liña, adaptalo ou seguichedes con absoluta normalidade? Bueno, falo, digo eu. Nos, como temos taller e tenda, pois sí que tivemos que adaptar, non? As medidas de hixiene. Despois, a hora de traballar, pois agora normalmente pois estamos 6 persoas, pero non hai, o sea, a distanza pódese guardar moi ben, non temos problemas. E cando ven alguén, pois poñemos as máscaras e bueno, temos o xel para as mans e cumplir todas as medidas de prevención. En o vosso caso, Idoia? Claro, no meu caso é diferente porque eu, vamos, é un taller máis que nada de producción, bueno, pode vir alguén de visita, entón sí que, ¿no?, cumplimos as medidas de hixiene tamén, pero realmente, bueno, eu estou sola, co aprendiz tamén que teño a través do programa de formación da Xunta, e de feito, eso, o que facemos é manter eso, a distancia física, que non distancia social, que eso é un termo tamén que, Dios mío, o sea, entón, eu creo que a distancia física sí que a mantemos así, non? Para traballar hai espazo suficiente, non hai problemas, non? Ben. E de xeito, se pensades un pouco de xeito retrospectivo e en relación á anterior crise do 2008, que evidentemente son realidades totalmente diferentes, pero sí que púsonos, sobre todo a xente que traballamos en relación co ámbito cultural, fronte á necesidade moitas veces de reinventarnos, repensar as cousas. Como credes que, por unha parte, puidemos aprender daquela experiencia e aplicar, en certo modo, as medidas a esta nova situación? E como vedes en relación con aquela crise o que está pasando agora, si son realidades distintas, si podemos sair de xeito máis doado ou como vedes vos dunha forma retrospectiva? Dende o meu punto de vista, para nós foi totalmente diferente, ¿no? Na crise do 2008 non xa estábamos en crise, xa o zoco estaba pois como desaparecido, e aí estábamos pois empezando a entrar, non? E a buscar un oco no mercado. Esta, claro, é unha crise totalmente diferente, isto nunca o vivimos, entón é algo, claro, mundial, que se paraliza todo, non? E que os medios pois son moi difíciles de abrir camiños, non? Estando así, por suposto que para nós este é unha crise máis difícil. Tamén penso que destas situacións pois moitas veces é cando xurden as mellores ideas, non? Cando se activan máis todas as ferramentas de traballo e de buscar solucións a cando hai un problema pois máis grande, non? Por suposto que agora mesmo o máis importante é a saúde, iso ten que estar por diante de todo, non? E claro que economicamente pois temos que intentar subsistir, non? Pero sempre priorizando a saúde, non? Entón, no noso caso, pois agora estamos manténdonos coa venta online e ca tenda de aquí do taller e ca tenda da Coruña e adaptándonos pois un pouquiño a iso. Tamén temos menos gastos e iso tamén pois axuda, non?
estamos utilizando a materia prima que xa tiñamos almacenada e que non estamos facendo compras de materia prima. Bueno, a ver como tendo esperanza e sendo tamén positivas para pensar que isto, pois, bueno, que haberá unha nova normalidade ata que haxa pois unha vacuna ou unha cura para esta situación. Claro, sí, retomando o que estabas contando, Elena, é verdad que o incluso eso, ¿no? Para tema de proveedores, ¿no? De poder pedir materiais, o sea, estaba tamén todo como paralizado, o sea, había que tirar do que tiñamos, o sea, ¿no? Comprado nos talleres, claro, a producción tamén baixa, o sea, porque cando non tes materia prima é complicado. Pero bueno, eu sempre tamén como poño o exemplo de que, vamos, eu polo menos no meu caso, ¿no? Como empresa, como que te apoyas en diferentes patas, ¿no? Ao final, claro, a producción é unha pata, ¿no? Que eran as coleccións para a venta e demais, pero claro, logo eu tiña pues o tema de formación dos cursos, workshops e demais, bueno, de traballar tamén para outras firmas, bueno, ¿no? Son como diferentes patas de apoio ou de recibir tamén visitas ou, ¿no? Este tema de turismo, de visitas aos talleres e demais. Entón, claro, o ter varias patas de apoio, cando falla unha ou falla outra, pues sempre che queda, ¿no? Hai un pouco esos recursos pues para poder manternos, ¿no? Porque a verdad que sí que é verdad que, vamos, a facturación caeu en picado e, bueno, de feito, estos 3 meses, vamos, foi como así, cero. Sí. Porque, bueno, sí, porque... de feito, bueno, Elena ten todo o tema de, pues eso, igual moito máis traballado o tema das redes sociais, a venta online. Eu estou aí tamén un pouco máis paralizada nese tema, porque eso, ¿no? Como tamén estou traballando para outras firmas, é casi como que, bueno, pues vou eso, vendendo algo das miñas coleccións, pero é tamén complicado, ¿no? Xestionar todo eso. Claro. Sí, eso vos iba a preguntar, que no caso, por exemplo, de no vos o caso que sodes empresas máis familiares, máis pequenas, si foi máis fácil, en certo modo, ou non, adaptarse a unha situación como a esta, que o mellor que pode ser unha gran empresa que ten, pues, máis, supoño que tamén máis gastos de tanto de persoal como incluso de infraestructura, ¿no? E aí é interesante, creo que comentaba Elena, non aproveitar tamén, non sei se tamén foi o teu caso, en certo modo, para repensar ideas que surdan novas, pues eso, novas ideas para as coleccións ou para voso que facer diario e os vosos produtos, non? Non sei como no vedes. No noso caso, pois claro, hai que facer o que ti dís, unha adaptación de todo. Agora pensamos pois tamén en produtos que non teñan un custo moi elevado para que a xente tamén poida acceder máis fácil e tirar, sobre todo, facer o que decía antes, coa materia prima que temos, que bueno, nos por sorte pois tiñamos bastante coiro en stock, entonces tratamos de usar o que temos, non estamos comprando material novo, e con ese material pois facer cousas novas tamén que a xente pois, que lle resulten atractivas, pero tamén que non teñan un prezo pois moi elevado, ¿no? Porque a situación é difícil para todos, ¿no? Nos, por suposto que temos que tentar vender para poder vivir, pero hai que pensar nos clientes tamén, que polo medo e pola situación na que estamos, pois que tampouco poden gastar, pois o mellor, como nunha situación normal, non? Entonces, bueno, pensar en cousas novas, pero que sexan adaptadas á situación de agora tamén. Sí. No voso caso, eu non sei se é isto así, pero aquí, por exemplo, na zona rural onde eu vivo, sí que a xente en xeral volcouse nesta etapa en comprar máis en produtos de proximidade, tanto pola situación como por bueno, pues, polo apoio, non? O pequeno comercio e as pequenas empresas e tal. Eso veuse moito no sector, por exemplo, da alimentación, pero non sei se no voso caso é o mesmo, o sea, ti decías, Elena, antes que
tedes unha venta dun 20-25% con respecto ao anterior, a situación anterior. En o teu caso, Ido, ya decías que cero patatero. Entón, non sei se si que notaxe des algo, en certo modo, este incremento ou para nada. Refírome de que a xente intente comprar máis un producto noso, non? Nos notámolo. Incluso aquí, na tenda que temos en Merza, que Merza é unha aldea pequeniña do Concello de Vila de Cruces, non é un sitio de paso, hai que vir a propósito, e notamos que, sobre todo, xente daqui, da comarca, e iso que está vindo máis que antes, non? Agora, pois todo vai a ser, bueno, igual que na tenda en Coruña tamén, é máis... claro, non ven tanta xente de fora, entón como que nos movemos máis entre todos, non? E iso pois sí que favorece. Vamos, no pouco que se está movendo, pois estámolo notando e agradécese moito tamén. Sí, Edu, ben, así como igual a venta online, o sea, non funciona como no caso de Elena, por exemplo, sí que as tendas, por exemplo, varias tendas de Lugo de artesanía, sí que esa, pues eso, cando podemos empezar a desplazarnos, sí que fixeron algún encargo, pues eso, ¿no? Porque sí que a xente estaba xa indo a comprar, pues eso, para temas tamén de regalos ou, ¿no?, pequenos detalles, bueno. A verdad que sí, o sea, o proceso tamén foi reinventarse, o sea, pues eso, aproveitar coleccións, por exemplo, a última colección, que é a colección Salis, que de feito eso, utilizo o bimbio que teño plantado aquí no meu taller, co cal, bueno, pues é unha materia prima que xa teño, solo teño que ir a cortala e traballala, ¿no? O sea, que eso tamén é a ventaxa, ¿no?, de poder traballar con diferentes materiais, e poder acceder tamén como máis fácil, non? Claro. Bueno, pois eu creo eso, que claro, ahora o tema de ventas está complicado porque eso, as feiras, non, se pecharon, non sei se vai haber alguna, bueno, alguna este verao sí que está así, non? Como moi puntuais o tema da venta das feiras. E logo, bueno, pois as pequenas tendas ou as tendas de que venden artesanía, pois sí que están un pouco ahora xa retomando o tema de pedidos ou encargos, porque, bueno, pues eso, aunque non temos o turismo estranxeiro ou vai a haber menos turismo estranxeiro, sí que o turismo nacional eu creo que vai a apoiar isto, o sea que, en ese sentido, eu creo que está ben. Sí, eso vos iba a preguntar, comentaxe ao principio o tema das feiras e agora tamén, que efectivamente os vosos produtos móvense moito nestas feiras estivais, pero tamén no teu caso, Ido, ya co tema dos obradoiros e dos seminarios que facedes, supoño que tamén se verían afectados, non? Entón, a este respecto, dende as administracións está intentando facer algo para buscar novas alternativas ou novas maneiras de, mentras non se poda celebrar unha feira con normalidade, non haxa unha vacuna, como está ese tema? Ou está totalmente paralizado? Non sei que... Bueno, fala ti, Irene. Non, fala. Dite. No digo que, bueno, no meu caso, bueno, eu retomei ahora este mes de xullo, vamos, foi todo como comprimido, ¿no? Todos os cursos aplazados, bueno, acabo de chegar de Valencia de dar clase en un máster de artesanía contemporánea, porque tamén tiñan que finalizar o curso docente e clausurar o máster, o sea que, bueno, ha sido todo como, ¿no?, comprimido así estos primeiros 15 días de xullo, ¿no?, de retomar eses cursos. Pero logo, claro, desde a administración, bueno, se está potenciando, eu creo que todo o tema de marketing digital e venta online, o sea... bueno, creo que fai pouco se fixo en Santiago tamén como unha feira, non, de venta nun hotel, creo que foi, non, no xardín ou aire libre, claro, é que hai que, non, adaptar os espacios tamén, bueno, pero non sei se hai algunha outra línea pensada dentro
da xunta, digamos, para o tema de artesanía. O sea, hubo que selle, pues eso, que ahora sí que saliu a tenda online dos talleres de artesanía de Galicia. Y bueno, pues eso, ¿no? Si conseguimos crear, bueno, que xa está creada a marca de artesanía de Galicia, eso ten una visibilidade nas redes, o sea, porque o problema de todo o tema digital é como chegar o cliente final, non? Que é onde a veces se para o proceso, non? Porque eu creo que o fácil é facer os produtos, cando tes os produtos dices como os vendo, como fago para vendelos, non? Claro, antes tiñamos como máis caminos de venta, agora se pecharon varios e nos queda pois o tema digital, e o tema digital é moi difícil chegar ao consumidor final. É un proceso moi longo no tempo, o sea, non é facer unha páxina, colgo na rede e ala, a vender, non, o sea, eu creo que aí hai todo, non? Tema de comunicación, o sea, de traballar pois nas redes, bueno, eso Elena é a experta número un. No, pero sí que o máis difícil, non? Bueno, para moita xente, pero para os artesáns, creo que en especial, non? O máis difícil é vender o produto que faz, non? E antes, pois, eso, o que decías ti, temos varias formas de venta e agora casi que nos quedamos o ca venta online, non? Claro, está ben, pois, como fixeron a feira que organizou a Fundación, crear, ver novos espazos onde se poden facer pois con un aforo reducido ou controlado, pois facer feiras que son doutra maneira, non? Non pode haber masificación, non pode haber pois o lógico na situación que estamos, non? Entón, pois empezar a usar as armas que se pedan, pero claro, como é algo tamén que está cambiando cada semana casi, prácticamente, sabes, porque íbamos moi ben, pero agora estamos en un retroceso, volvemos un pouco para atrás, proxectos que ao mellor estaban xa pois casi xa para cerrarse, pois ao mellor hai que anulalos, e imos así casi semana a semana vendo o que se pode facer, non? E o que decía Idoia, que por suposto que claro, non é só facer unha páxina de venta online, sino que o difícil é chegar á xente, non? Entón, pois facer unha páxina conxunta de artesanía de Galicia, eso favorece máis, non? E a promoción, no noso caso, por exemplo, pois como temos as redes sociais moi activas, pois favoreceunos en este caso, non? Porque a xente pois ao mellor te busca ou cas publicacións que facemos para que a xente pois tamén non é só vender, é un pouco que se divirta e que bueno, non hai que ser tampouco unha venta agresiva, non? Non pode ser pensar solo en vender, sino que pois que a xente se interese polo que faz, non? E que coñeza un pouco a historia do que faz, contarlle a historia tamén do que faz, non? Que hoxe en día a min pareceme pois moi importante. E que despois, que grazas a iso, se interese polo producto e que lle guste porque hai unha historia detrás diso. Non solo chegar a, mira, esto gustame, compro, e xa está. Eso é moi difícil, non? Sí, de feito, eu vos iba a preguntar un pouco por isto, por o tema das redes sociais, si foron unhas aliadas, bueno, no vos o caso, Elena, creo que sí, eu son seguidora vosa dende hai moito tempo, pero sobre todo por eso, ¿no? Porque ao final casi chegas o produto a través da historia que contades, ¿no? E non a inversa, o sea, eu creo que moita xente aficionouse ou buscou unha afinidade por crearche des un nicho de identidade en relación aos tocos a través da imaxe, do que poñedes nas redes sociales, ¿no? Entón, nese sentido, que en certo modo xa o contestaches, como estades usando as redes, as novas tecnoloxías, un pouco para atraer o voso produto, ¿no? Para atraer a artesanía. E se en certo modo isto está, tamén está contestado, suprindo a venda directa máis tradicional, por decirlo de alguna maneira. E aí, nese sentido, a mí me preocupa o que decía Idoia, ¿no? Certos sectores da poboación
sobre todo en entornos o mellor máis embellecidos ou máis rurais e tal, que non teñen acceso, é algo que se veu tamén co tema do confinamento, non todo o mundo ten acceso a internet, nin emprega as mismas canles, tanto de busca de produtos como de compra, non? Entón, uh-huh. Como vedes eso? Bueno, eu vexo que hoxendía case todo o mundo ten pois un teléfono móvil con wifi, non, o sea, con datos, con que temos nas nosas mans o poder de chegar a calquera sitio, non? Por suposto que en zonas pois máis, ou mellor, pois ou xente maior que non está tanto en esa labor, pois por exemplo, esa xente maior igual nos coñece nunha feira e non por medio das redes sociais, pero non podemos negar que o 90% da xente dende unha idade moi cedo, moi temprana, non, ata unha idade tamén bastante, bueno, pues xente maior que usa un teléfono móvil e que busca que agora hai algo que queremos saber e poñemos en Google e sálenos, non? A nos, no noso caso, as redes sociais o que nos axudaron foi a facer marca. O sea, a nosa marca e que a xente pues, chegue a decir quero un se ferro e non decir quero uns tocos. Mm. E que decir ferro sexa que xa se dé por feito que son uns tocos. Non? E iso nos conseguímolo cas redes sociais. Claro, non nun ano, nin en dous anos. Non? Levamos dende o 2012 pois, traballando pois esa liña, non? Entón, pouquiño a pouco, pois fomos tendo máis seguidores e despois iso, crear algo que enganche, non? E tamén moi importante que o que contes que teña coherencia e que sea verdade, que sea coherente, que unha vez despois que o mellor veñen ao taller ou a unha tenda, como a tenda da Coruña ou unha tenda onde vendan os nosos zocos, pois que vexa que todo encaixe, non? E iso pois é tamén moi importante, non sirve de nada que polas redes sociais te vendas como algo, sabes, que algo que non eres, non? E iso para min pois é moi importante. E un pouco foi tamén o que conseguimos, non? E agora, pois nesta situación tan difícil, pois gracias a iso pois estamos un pouquiño sobrevivindo con iso. ¿No? Por iso que sempre temos que ter varias canles abertas, porque nunca sabes, claro, esta situación pois é inédita, pero non depender de unha canle de venta soa, ¿no? Porque nos antes só íbamos ás feiras, era o único medio que tiñamos de venta. Agora, pois, temos aquí tenda e temos outra tenda, pero non deixamos de ir á feira, sempre seguimos facendo feiras, seguimos tendo, sabes, as redes sociais e isto, o sea, todo un pouquiño para que, bueno, pois unha situación como esta hai que apoiarse no que mellor funcione, ¿no? No teu caso, Idoia, como... Claro, bueno, o que comentabas antes, é verdad que sí que hai, non, esa brecha digital así, bueno, eu vivo no rural e o que che pasa tamén case a ti, ¿no? Que vale, todos temos o móvil con nosos datos, pero agora logo de poder estar conectado o tempo e traballando e demais, hai que, o sea, o tema da digitalización no rural e o acceso a internet, vamos, hai que seguir traballando moitísimo, ¿eh? Está é complicado, o sea, de feito, bueno, o sea, son problemas graves de eso, de non poder estar traballando e conectados e demais. Pero bueno, logo en canto ay, estaba pensando, espera, que se me acaba de ir. Una cosa que dixo Elena para... Non me dou conta ahora. Ah, bueno, o tema... Claro, sí... É verdad que as redes sociais son, vamos, algo básico e fundamental, pero eu creo que tamén é un traballo casi extra, o sea, eu, sí, claro. Ao contrario de Elena, eu casi o primeiro mes ou o segundo mes de desconfinamento foi como desconexión, non quero saber nada, vamos, nin da tele, nin da rede, o sea, foi como, non? Apagón, así de
¿Qué pasa? Que luego non podes, claro, te seguir publicando e demais, pero é verdad que de cara a facer unha campaña, non, de comercialización e de poder, non, contar o teu a historia, o producto tal, eso requere vamos, un traballo... Eso, de feito, a veces digo, jo, si estou traballando no taller, facendo producción, contestando chamadas, emails, non sei que, é como que logo nunca teño tempo de sentarme e decir, bueno, vou a publicar no Instagram. A mí, por exemplo, personalmente, satúrame, o sea, de feito, claro, creo que ahora hai novas axudas precisamente para crear marketing digital e poder ter axudas igual, pues eso, de contratar a alguna persoa ou empresa, non, que che faga este traballo, porque ás veces na vida diaria eu, vamos, toleo sobre todo eso, non, que nunca teño tempo de decir, veña. Ademais, é diferente, como no, claro, caso que ti estás ti sola, claro, hai, sí, que xestionalo todo, non? Entón, eu este traballo tamén empecé no facendo un pouco de broma, porque me gustaba a min, bueno, iba publicando, iba facendo, e converteuse nun traballo máis, o sea, non fago solo iso, o sea, lá solo me dedicase a parte das redes, non? Pero claro, a veces pois estás un pouco apurada ou non sabes o mellor que poñer e tens que pensar en iso, non? O primeiro ano pois foi, bueno, unha casualidade casi, non? Empezar pois salir un pouco esa vena máis creativa, para min, bueno, segue sendo unha válvula de escape, non? Que facer as montaxes e iso, pero sí que convertes en un traballo. Claro, nós, pois, somos máis persoas, entonces eu podo delegar outras cousas en outra xente, pero como no teu caso, que eres ti sola, pois, empezas a repartir as horas, entonces dis, pois, necesito unha hora para redes sociais, outra hora para a xestión, outra hora para o taller, o sea, é máis complicado, sí. Sí. Bueno, vamos a ter que ir rematando porque creo que nos pasamos de tempo. Pero bueno, eu sí que quería, bueno, por suposto, volver a darvos as grazas por a vosa disponibilidade, pero sí que quería rematar facéndovos unha pregunta máis concreta, pensando sobre todo na xeración de artesás que veñen por detrás de vos e que para as que sodes un referente, ¿no? Un referente tanto polo o que vos decía, polo que facedes, que todos o temos na retina de alguna maneira, pero tamén polo traballo conceptual e de innovación e tal que hai detrás de todo iso, ¿no? Entón, poderíades resumirlles en dúas ideas cal credes que pode ser a clave do voso éxito e sobre todo como afrontar tempos como a este, o sea, porque é moi fácil que todo vaya ben cando todo vai ben, pero cando ven unha situación como esta que nos absolutamente inesperada e que nos afecta de moitas maneiras, como seguir aí, non? Pois eu, mira, casi eso, como son bióloga, algo me queda, non, da bioloxía, sempre fago como o exemplo ca natureza, non, cas árbores ou cas plantas. Eu creo que eso, non? Sempre temos que sementar, anclarnos ben e ter boas raíces, non? Para poder estar, non? Eso, sobre a terra. Eu logo creo que sempre ven, non? A época da recollida, o sea que para xente nova, o sea, eu creo que eso, ten que sementar ben e estar eso, non? Con pasión e creendo que fai, porque logo sempre vai haber, non? Esa volta, esa recollida, non? Da colleita. Sí, eu estou de acordo con Idoia, eso é moi importante porque agora, sobre todo, as novas xeracións están acostumados a todo, que a telo xa, sabes, a facer algo e a esa rapidez de todo, non? E que hai moito que sementar, non? Antes de recoller o froito, pero creer no que faz, iso sobre todo, polo menos no meu caso, non, que traballo con un produto que estivo a piques de desaparecer, si non creera no que facía, pois seríame máis fácil pois seguir só ca liña da marroquinería, por exemplo, ou así, e dicir sempre a verdade, o que fagas que sexa verdade, non? Eu, vamos, sempre estou moi a favor disso, non? Que o que fagas creas niso,
que se xa verdade. Sementar, hai que sementar moitísimo antes de recoller o froito. Ben, pois quedámonos con esas dúas ideas, por unha parte sementar e por outra parte autenticidade, que creo que un pouco que recolle o que decía Elena ao final, non? Moitísimas grazas, esperemos que a xente lles guste esta xornada de hoxe de diálogos confinados, e verémonos, se pode ser presencialmente, senón a través das redes. Un bico grande. Moitas grazas a vos, un bico. Gracias. Chao.